aquí a Miguel Branco, un gran coñecido das xornadas de R. Hoxe nos vai a presentar a ecoloxía na súa revolución da cantidade masiva de datos. Comento primeiro unha anécdota. Outro día antes, recuperando o apunte da carreira, etc., estuve vendo, se ofrecía un cursillo 2009, Aprende R, etc. Me tuvo gracia outro día que vi. Pois me volveu aquí a conquistar para falarvos un pouco do noso caso en ecoloxía. Más que casos prácticos, volvo a comentar un par de exemplos para que vexades o uso que lle podemos dar en ecoloxía, porque é unha linguaxe bastante usada no meu campo de aplicación, que é o caso da estimación da biodiversidade mariña. Entón, o que vos daría un par de exemplos de uso de librerías que nos van cubrindo un pouco o panorama, os retos da ecoloxía neste campo. Porque eu digo, non sei se vedes aquí un pouco ese gráfico aí son todo fitoplancton, son alguillas microscópicas repartidas por todo o océano, o fitoplancton. Entonces, seguro que viste o ano pasado unha charla de novas técnicas de secuenciación e como está R nese caso. O caso da xenómica, que vive unha revolución como do 2007, R con bioconducto e foi ofrecendo unhas grandes oportunidades. A ecoloxía vamos con un pouco atrás, e comento por qué. Na xenómica se dá o caso de que hai unha gran cantidade de datos, pero a maioría de datos ten unha estructura moi definida, en da que o tamaño dos ficheiros que usamos son moi elevados. En cambio, na ecoloxía temos un caso un pouco distinto, porque nos enfrontamos a un reto de que temos unha cantidad increíble de especies que nos poden interesar, por exemplo, multitude de sitios onde podemos ir a mostrear e estudiar a ecoloxía desas especies que nos interesen. Así que todos os datos que vamos a compilar poden ser gran cantidad de datos, pero son de diferente tipo, diferentes formatos, diferente estructura. Esta revolución da ecoloxía está vivindo máis que nada na última década, bastante posterior á xenómica. En feito, vos deixarei unha cita de Tom Webb de que o reto que hai en ecoloxía agora é que todos estes datos ciscados, con unha estructura bastante diferente, que nos suponen un traballo non cantidade inmensa de cada ficheiro de datos, senón na tipoloxía. Vos deixarei tres apuntes. Bueno, a ecoloxía comentar que o estudio da interacción entre organismos e o ambiente e como influe o ambiente na distribución de especies, en contra de mitos populares cando vamos a un súper a comprar produtos e llevamos ecolóxico, non? O comento así como anécdota, pero a ecoloxía, un dos puntos principales da ecoloxía é o estudio da biodiversidade, non? Pois iso, que na ecoloxía temos moitos datos dispersos, datos heteroxéneos e, afortunadamente, cada vez son máis accesibles. Antes moitos ecólogos traballaban no seu ecosistema, na súa rexión, compilaban datos e nos interesaba unha especie nunha rexión. Ahora estamos noutra dinámica de casi obrigatoriamente compartir datos e ter unha filosofía de estudio de procesos a escala global. Así que hai moita base de datos por este reto da ecoloxía. Eu vos mostro un par de exemplos aí de bases de datos interesantes, base de datos repositorios, ou como le queiramos chamar, que podemos utilizar para moitos estudios. Por exemplo, hai lugares onde se están depositando datos agora mesmo xenéricos, de moitos tipos, pero, por exemplo, para a ecoloxía, como Figshare, Dryad, un máis específico do noso campo, podemos publicar desde a composición química que encontremos nun suelo, nos ancares, como as abundancias dunha especie como o lobo tamén nese territorio. Gigascience, outras máis específicas, metabuscadores para estes repositorios máis xenéricos como Biostudies, algún un tanto máis específico, pero non busca secuencias de todos os microorganismos, por exemplo, non océano, de metaxenómica, os que seades biólogos ou sepades algo deste campo, entenderedes o que é a xenómica. Ver a composición de DNA de moitos microorganismos nun ecosistema. Algúnas son un pouco máis específicas, como Pangea, que ten datos de moitos tipos, rexistros fósiles, abundancia de especies, química de suelos, pero xeorreferenciados. EZChem para bioxeoquímica, SEOANE para datos do mar, dos océanos, e outros específicos para datos de abundancia ou da posición taxonómica de especies, como BEGI, FITIS ou NCBI, que nos dá a taxonomía, o Acordo Internacional de Taxonomía de algún organismo que nos interese.
Ben, entonces, esto lo deixo como apunte porque o publicaré en alguna web e podes acceder. Pero xa algunha das revistas principales teñen unhas suxerencias de repositorios onde publicar cada tipo de datos, un compromiso que estamos haciendo os ecólogos, é prácticamente obrigatorio. O sea que a moitos vos pode interesar acceder a estes repositorios como Liga Nature ou PLOS, e incluso hai metabuscadores para todas estas bases de datos. Pero, o que me iba, con multitude de fins para a ecoloxía estuveron xenerando librerías amplísimas que usamos os ecólogos. Unha cuestión interesante pode ser, o primeiro interesante para un ecólogo, é o ter datos xenéricos. Por exemplo, podo ter abundancias que eu recolectei dunhas especies, pero me pode interesar compilar datos de registro fósil nesa mesma rexión. Como os comentaba, DRIAC é un destes repositorios específicos para a ecoloxía e ten a súa librería implementada actualmente. Aí vos pone un exemplo que podemos facer unha búsqueda coa súa función de RDRIAC. Me interesa a campaña oceanográfica Tara, que recorreu todo o océano do planeta, pois nos automatiza a búsqueda de referencias. Vedes aí que máis abaixo fixen esa búsqueda xenérica, especifiquei búscame no título tal concepto, me vai a dar todos os DOI das conxuntos de base de datos publicados neste repositorio. Isto me permite descargar facilmente multitude de conxuntos de datos. Outro caso é Figshare, que tamén é un repositorio xenérico en canto aos tipos de datos que se permite publicar, e ten a súa propia librería. Por exemplo, aí con unha función da librería que implementa esta descarga, rfigshare, podo facer unha búsqueda co identificador dun conxunto de datos. Podo mecanizar a búsqueda con este paquete, pero podo buscar a ID e descargar automáticamente. Este é o primeiro caso que vos poño aí arriba. Vedes que me xenera primeiro unha ligazón para o ficheiro de descarga e despois automatizo con download file, descargo automáticamente. Vos comento como anécdota, e máis abaixo vos poño fs browse, que é unha función desta librería, e indiquei aí Mindful, porque no seu momento, isto podemos facer, pois no seu momento publicamos Pedro Cermenio, Paco Figueiras, Isabel Teixeira e aquí un presente, un conxunto de datos en Figshare de fitoplancton da ría de Vigo. Pois eu podo facer unha búsqueda dos meus datos en Figshare e o que queira con esta DOI pode descargalos. E temos outros repositorios un tanto máis interesantes, como Pangea, porque teñen unha multitud de datos moi xenéricos, como registros fósiles, como estaba antes, por exemplo, datos da composición química de solos, etc., pero están xeorreferenciados. E tamén ten a súa librería actualmente implementada, Pangea. Aquí fixe, por exemplo, unha búsqueda, non ves aquí en tanta pantalla, pero vedes que esta función lle din unhas coordenadas, ese pegue search, lle din que concepto quero buscar, zooplancton, a latitude onde quero buscar, perdón, e outra serie de variables. Pois me automatiza a búsqueda destes datos e me dá todas as DOIs, todos os conxuntos de datos que están publicados que cumplen estas condicións. Así que os podo facilitar a descarga máis fácil do... Que é o caso que fixen para este exemplo. Me preocupei por unha DOI en concreto e con PC Data fago a descarga automática no meu entorno destes conxunto de datos. Como vos decía, estes datos son repositorios moi xenéricos, pero hai repositorios un tanto máis específicos que nos poden interesar aos ecólogos, como variables ambientais, cas que podamos ligar porque unha especie está distribuída por este continente, estas latitudes, porque non chega a estas latitudes. E tamén hai librerías en R, multitude delas, que nos permiten o acceso. Pone aquí un exemplo de NOAA, conoceré dela, que é un proxecto da NASA. Estes dos proxectos da NASA tenen unha cantidade inmensa de bollas por todos os océanos, en dos proxectos que son a NOAA e ARGA, tamén os seus satélites, e van recompilando continuamente un montón de datos. Pois hai dúas librerías, NOAA e OBPD Crawler, que nos permiten buscar, por exemplo, como vos contaré agora, a fluorescencia da capa oceánica do océano
que podemos interpretar como a clorofila dos océanos ou as temperaturas dunha bolla. Que o exemplo vos pone aquí. Con ERNOA poderíamos prestar unha atención ao mar Sargasso, como fixen aí, de dúas coordenadas ERNOA, e me automatiza a búsqueda para esta posición de todas esas variables. Non teño que andar preocupándome de acceder manualmente ao servicio. Vedes aí longitude da onda, ventos dominantes, data de recollida a bolla, son estes como globos nunha posición do océano que van recollendo un montón de variables. Ou con MODIS, que eu aquí fixen outra búsqueda con outro paquete, o VPC Crawler. De prestei atención, por exemplo, ao Cabo Fisterra, lle marquei unha data alrededor das cales buscar datos, e, bueno, lle dou a ligazón ao servicio de datos da NOAA, que contén variables oceánicas. Ben, aí, como veredes un pouco final, o que lle pido son os datos de recompilación da fluorescencia do océano, digamos así, de unha maneira grosso modo, que nos permite este tipo de representacións. A NOAA ten datos unhas estimacións da clorofila superficial dos océanos, que é algo que nos interesa aos oceanógrafos, como é o caso, e podo automatizar a descarga destes datos e a súa representación. Aquí, por exemplo, me fixei no Cabo Fisterra, non veredes aí moi ben, lle marquei as coordenadas, bueno, comentarvos de aquí, isto lle marquei unha data, o 18 de setembro do mes pasado, de alrededor destas coordenadas me descargou todos os datos e os representei. Como anécdota, veredes aí que a costa portuguesa galega está moito máis rosadiña, somos a última parte do sistema de afloramento africano, e despois hai como unha franxa de moito menos fitoplancton nas augas, e por riba, Irlanda, Inglaterra, hasta toda a América do Norte, unha das zonas máis ricas en biodiversidade de todo o planeta, o Atlántico Norte. Por iso vedes aí tan rosadiño alrededor do pé de Inglaterra e Irlanda. Este é un gráfico un pouco máis elaborado, unha extrapolación conseguindo estes datos, pero un promedio mensual desta estimación da clorofila superficial, canta biomasa de fitoplancton hai no noso océano, de alrededor do Cabo Fisterra. Pois isto, como exemplo de que xa temos librerías que nos automatizan o procesado, conseguir procesar automáticamente moitos datos. E despois, unha das últimas cousas que nos interesa aos ecólogos, podemos conseguir variables ambientais da rexión que nos interesa, datos físico-químicos, despois é entender a biodiversidade, as especies, por que se distribúen polo territorio, como cambian ao longo do tempo. Pois temos repositorios bastante interesantes, repositorios webs, que buscan outros repositorios onde oficialmente publicamos datos, publican datos taxonomistas. E un exemplo destes, vou dar dos exemplos. O primeiro é GBIF, que é un metabuscador de datos de posición taxonómica de especies e abundancias. Nos buscan outra serie de webs onde os taxonomistas van publicando información. Aí o veredes, hai unha librería implementada para RGIF, para BGIF, que é RGBIF. Le mandei aí contar agora mesmo cantos paquetes, chamamos de paquetes, conxuntos de datos de observacións de especies hai aloxados na web, e son máis de 30 millóns a restor, repartidos por todo o globo. Esta librería, se nos interesa un taxón específico, podemos facer algo así. Eu lle din aí a esta librería RGIF, primeiro, vedes aí unha nova parada, unha aptófita, unha especie de aptófita, un microorganismo con plaquiñas que abunda por todos os océanos. Pode ir buscando progresivamente con esta librería, pues búscame todas no rexistro de BGIF, cantos grupos están dentro deste clado que chamamos aptófitas. Lle digo que é un filum e me busca. Este filum en BGIF ten a identificación 70. Lle dou a OCC count e me conta cantos rexistros nas bases de datos ten BGIF. Sobre 300.000, non me lío ahora. Incluso podo restringir. Contame cantas observacións ten na base de datos de aptófitas para un país. Portugal, indiquei aí 5.900. Esa librería nos permite profundizar tanto na busca como queiramos,
E fixe unha búsqueda, por exemplo, para un grupo taxonómico de aptófitas, que busquei na web, collín o número de referencia dese grupo, que é o 258, un identificador, e depois son un par de limitacións. Dame rexistros que haxen a túa base de datos de aptófitas para Europa, de rexistros fósiles e que foran publicados ca licencia Creative Commons 4.0. Me fai unha búsqueda de cantas especies cumplen eses requisitos, que publicacións de datos, e podo buscar algún consulta de datos en concreto, o último segmento que teño do código, e procede á súa descarga. Cada conxunto de datos ten unha ID específica. Este non ten en concreto, pero bueno, hai algún destes sistemas que ten unha doble autentificación, pero bueno, nos permite con esa ID obter os datos en locale. Fixe unha búsqueda primeiro do conxunto de datos que me importa e despois unha extracción destes datos. Bueno, especifiquei aí para unha especie de cocolitos, outro fitoplancton minúsculo. E vedes aí que me importou, me dá o seu DOI, etc. Aquí teño a importación con OCC download get, a ID inicial que ten o rexistro, e automáticamente desde R importei eses datos. Con outra función deste paquete podo representar o conxunto de datos. Veredes aí que limitei antes a búsqueda solo a datos de Europa, de rexistro fósil, pois aparecen aí de alrededor de Polonia, etc. A multitud de especies deste. Hai outros repositorios, podría nomear 4 ou 5. Outro buscador específico para oceanógrafos, para biólogos mariños e compañeiros, é un metabuscador tamén, automatiza a búsqueda en outros servicios. Podemos buscar toda a especie marina. De feito, un proxecto da UNESCO, me gustaba comentar aquí, un proxecto da UNESCO para cuantificar a biodiversidade dos océanos. Con este paquete necesitaríamos identificar especies, algo que está implementado en TaxISOAP. E vos poño un exemplo de Dinophysis caudata, un dinoflagelado. Busco o seu identificador, encontro referencia nunha web onde se dedica a colocar na taxonomía as especies, e da familia tal, do reino tal, da clase X. Isto podría facer para unha multitud de especies, pero pone aquí un único exemplo. Nos automatiza a búsqueda da cal é a posición taxonómica. Por exemplo, tedes aí a dous namorados, Dinophysis caudata, son eses dous dinoflaxelados, dous seres minúsculos que dentro de nada se partirán en dos individuos, e me dá toda a estructura no árbol da filogenia, o seu reino, o seu filo. E como vos comentaba antes, pero isto sí que polo que comentaba R. Iobis, ten a súa librería e ten outra función de occurrence. Con esta serie de especies que busquei antes, lle aquí unhas coordenadas de novo, e con esa función de occurrence de Aereobis me busca todas as catálogos no seu banco de datos que cumplan esas condicións, como representa aí pegadiños a nosa costa. Vedes aí un montón de puntos dos rexistros. O limitei xeográficamente de novo aquí na función. Vos poner un último exemplo. Estas son aptófitas, fixe unha búsqueda para 6 especies e a representei a nivel global. Ves aí a distribución de especies a escala global gracias a búsqueda nestes motores de onde están depositados os datos. Ves aí un montón de color de alrededor de unhas series concretas, por exemplo, toda Europa está pintada unha única especie, bueno, para curiosidade. Xa por último, na ecoloxía interesa a parte da distribución de especies, despois isto queremos ligar de por que están presentes aí esas especies. Fenotipos e xenotipos, pois tamén hai librerías interesantes en R como traits. Tedes aí outra especie Keratium horridum, un dinoflagelado, para que me automatiza a búsqueda noutra base de datos, Encyclopedia of Life, de características como volume celular, capacidade de mobilidade, fórmula que se calculou o volumen ao pobre taxonomista que recontou no microscopio esas células, e máis. E incluso unha búsqueda non NCBI de rexións de xenes con características taxonómicas específicas. Aí, por exemplo, fixe unha limitación a xenes de RNA para Quechoterodebilis, que é esa especie que vedes aí, que é unha gran cadea de células unidas entre sí. Entón, con isto que vos
o que intentaba comentarvos aquí é que na ecoloxía temos agora tantos datos que máis que o problema de cantidade de datos é saber aproveitar toda esa cantidade de datos para estudios específicos. Moita xente dos paquetes que comentei son ecólogos, están involucrados no desarrollo destes paquetes, xa que é algo interesante de R. E gracias a estes paquetes podemos por primeira vez comenzar estudios a escala global de biodiversidade e bioxeografía, que é algo que quería comentar aquí. Intentarei, vos prometo, publicalo nesa web que vos poño arriba, o código para o que queira de serva de interés nos estudios. Gracias. Hola, moitas gracias pola túa charla, moi interesante. Bueno, xa que eu traballo con cousas relacionadas. Respecto ás bases de datos que ti tratas, sabes, por casualidade ou traballando con zonas de biogeográficas, si R ten algún paquete que implemente actualizar mapas con áreas marinas protegidas ou zonas protegidas? Pois non estou tanto, pero sei que é boa pregunta. Me imagino de todos modos que sei que podes buscar a referencia das áreas representadas posteriormente. Pero dependería máis ben se RGIF ou RGIOBIS están no conxunto de datos indicando se están nun área ou non. Non teño constancia de todos modos. Vale, é que chamou a atención en RIOBIS que o mellor sí que estaban, por Sí, eso... ten bastantes funcións que non comentei, pero bótalle un vistazo. Sí, vale, pois moitas gracias. Bueno, gracias a vos entonces. Gracias.